Curioso como estamos votando as contas do ano 2023 e o Concelleiro de Facenda non é capaz de responderlle aos grupos da oposición nun turno e unha quenda final a preguntas que fixeron os tres grupos da oposición e se pasa directamente ao voto. Normalizar esta carencia democrática ou non querer entender ou querer excusarse detrás dunha maioría absoluta tripartita, principios democráticos fundamentais. E eu, por enésima vez, recordarlle que Ponteareas en Común representa 818 persoas que lle gustaría que se lle respondera as preguntas que se fai desde esta bancada, que se lle discutiran as propostas programáticas que se fai desde esta bancada, que se discutiran por que quedan no caixón as propostas que esta organización política presenta. Creo que é un principio fundamental. Nós non vimos aquí a representarnos a nos mesmos, vimos aquí a representar un colectivo, unha organización política, unhas ideas. Por eso se presentan forzas políticas diferentes as eleccións, e non responder e non entender absolutamente nada. Cando pasades a bancada da oposición, deslegitimades o poder, falades de que son antidemocráticos, de que non responden, de que non sei que. Decir, cando estades no outro lado, exigides cousas que cando estades aí, non. Sabes cantas reunións de traballo foi convocada esta organización política desde o acordo tripartito independente a cero? Pero ninguna soa reunión de traballo para discutir un documento, unha proposta. Non se nos chamou ni para discutir os festivos locais. Mira ti. O sea, es algo tan básico, ni para eso. E o compromiso desta organización política é que se algún día goberna o Concello de Ponteareas, a participación será activada constantemente. Nos guste ou non nos guste as ideas que nos presenten, porque o que faremos será estudiala, analizala e discutila. E daremos os nosos argumentos políticos e os presentaremos as nosas alternativas, porque en eso consiste a democracia, en contrapoñer propostas. Pero vos, de forma sistemática, evitades respondernos. Tremendamente grave.